Fenomenal, estivestes fenomenal, pero que ben que facemos as cousas na área loca. Agora, presta atención, porque nunhas altas montañas, onde caen copos de neve, unha nena construiu o seu castelo de xeo e canta pola súa liberdade. Quere ser ela mesma, confianza Elsa, que vivan as emocións e arriba ese telón.